23ª edición da Festa da Ameixa de Carril, 14 e 15 de agosto, declarada de interese turístico de Galicia. Vendres 14 ás 8:30 da tarde na Carpa do Porto de Carril, 20º concurso da Ameixa Cociñada. Sábado 15 ás 12:15 do día, recepción de autoridades e membros da Orde da Ameixa na Confraría de Pescadores Santiago Apóstol de Carril. Ás 12, letura do pregón a cargo do humorista, actor e presentador Xosé Antonio Touriñán. Seguido do nomeamento de cabaleiros e donas da Orde da Ameixa e degustación popular. Ás 6 da tarde, regata de traíñas, primeira bandeira parquistas de Carril e a partir das 8:30 na carpa degustación, actuación de Dani and Friends. Organiza Confraría de Carril e Agrupación de Parquistas de Carril. Colabora Concello de Vilagarcía.